Unha chamada de teléfono á súa directora traía as mellores novas para a Escola Unitaria de Lois, en Ribadumia. A aula poderá seguir aberta o vindeiro curso. A matrícula dunha nova nena permitiralles acadar o mínimo de 6 alumnos que exixe a Xunta para manter a actividade lectiva. Acábame de chamar ahora mismo de unha nena que ven para ali, que va a matricular ali no cole de Lois, entonces, pues bueno, salvamos, gracias a Dios, pues salvamos. Polos pelos, pero bueno, conseguímolo. O peche do período de matriculación facía saltar todas as alarmas. Só 5 nenos se inscribiran na aula de Lois, que pertence ao Centro Rural Agrupado de Ribadumia. Profesorado, familias e o Concello iniciaron unha campaña para buscar ese alumno que lles permitira manter as portas abertas. Todos, e dos pais de Lois, porque tamén se moveron, facendo reunións, falando con outros pais para ver se pues, tiñan a alguén ou conocían a alguén para que os matriculara en Lois. Foi todo unha axuda por todas partes, por parte do Concello, moveuse moitísimo, a verdad que deles non temos nada que decir, porque todo o que necesitamos é chegar ali o que poden facer fano. No CRA de Ribadumia hoxe era día de celebración. Resistir un curso máis, aínda que sexa en extremis, é unha importante vitoria para o modelo de ensino destes centros, máis aínda no escenario que deixará a COVID-19 nas aulas. Nesta situación na que estamos, o alumnado, pois, bueno, sabedes que pois 6 alumnos, 12, 13, é dicir, é pouco alumnado que se complementa moitísimo, porque claro, como están, neste caso, están 3, 4, 5 anos xuntos, pois entonces sempre os maiores pois axudan os pequenos, se complementanse un cos outros, é o bo que ten, e despois, claro, as aulas son aulas grandes, que pois agora con toda esta historia pois manténse a distancia de seguridade sin problema ningún, os patios tamén son enormes, é dicir, que temos moitas ventaxas agora nesta situación, sempre, pero con esta situación na que estamos vivindo, pois moitísimo máis.